Tras rematar as obras, a travesía de Noia, o Concello traballa na mellora das vías axacentes que conectan o casco urbano cos núcleos rurais do municipio. É o caso da Rúa da Igrexa, na que se está a executar a mellora da capa de rodadura e a renovación das beiras rúas. Esa era unha rúa que tiña un estadio de deterioro importante, fundamentalmente como consecuencia de aparición de auga no baixo firme desa estrada e supoñía un deterioro importante da capa de rodadura. Esta actuación vai a supoñer a renovación das beiras rúas, vai a supoñer tamén mellorar a confluencia ca estrada provincial de Santa Cristina, de tal maneira que se facilite o xiro dos vehículos tanto hacia a dereita como a incorporación dos vehículos que veñen pola estrada provincial de Santa Cristina hacia a Rúa Igrexa, e entendemos que é un investimento de máis de 60.000 euros. Este investimento inclúe tamén a eliminación dos tendidos aéreos de redes de suministro eléctrico e telecomunicacións para proceder ao seu soterramento.